Chámame Sol Álvarez Soto. E nada, eu son fotógrafa. A miña paixón é a fotografía. Fago moitas outras cousas porque hai que vivir. Pero bueno, a miña paixón é a fotografía no seu amplio significado, digamos. Eu fago, pois eso, fotografía digital, común, normal, como todo o mundo, pero despois a min interésame os procesos fotográficos antigos e sobre todo o tempo, non? A maneira que ten a fotografía de expresar o tempo. Entón, eu traballo moito con cianotipia e traballo moito arredor do traballo feminino invisibilizado, sobre todo das nosas avoas ou, bueno, das xeracións máis maiores, non? Entón, digamos que me gusta falar de cousas pequeniñas, non? Entón, por exemplo, todo ese tempo, non, que elas estuveron dedicadas á casa, á horta, bueno, todo o traballo que fixeron, que traballaron moitísimo, pero todo ese tempo que elas dedicaron a outros, non, a coidar, a manter unha orde, a manter unha limpeza, bueno, sobre todo a borrar as pegadas da vida, non? Porque realmente é un traballo o delas que solamente se valora cando non está feito, non? Cando hai algunha mancha, cando hai algo que non está listo, que non está preparado, que non está a tempo, aí nótase que non está, pero cando está, é un traballo que está como feito para ser invisible. Entón, a min interésame moito eses pequenos momentos, esa vida toda que transcurre detrás deste traballo, non? O tempo que se lle dedica con tanto cariño a doblar, a limpar, a deixar todo ben, non? E o tempo que tamén todo o que pode pasar pola cabeza, o que podía pasar, por exemplo, pola cabeza da miña avoa mentres traballaba, non? Ali, mentres pasaba a súa vida, o seu pensamento, as súas ideas, as súas ilusións, os seus soños, non? Realmente, pois, todo ese tempo, sabes, cando hai unha comida feita, non valoramos que hai 5 horas de cocción, non? E de preparamento detrás. Entón, que pasou nesas 5 horas? Xa non solamente no traballo físico, sino na cabeza, en que pensou ela, que se lle pasou pola cabeza, onde mirou, que... Sabes, bueno, son como pequenos momentos nos que me gusta fixarme e gústame, bueno, e atopei, digamos, na fotografía, sobre todo na cianotipia, unha maneira de expresar ese tempo, non? Quer dicir, cando hai fotografías de exposición longa, non? Como na cianotipia, que poden ser moi rápidas, pero poden ser moi lentas, non? Pero poden pasar horas, entón, ao mellor, durante ese tempo, sabes, non é unha fotografía, non me gusta fotografía, sei que me gusta, pero non fago fotografía ou cianotipia, digamos, figurativa, non? É máis ben unha cuestión abstracta, como unha representación abstracta do paso do tempo. Entón, traballo con eso, con cousas domésticas, sobre todo con telas, sabas, trapos, camisetas vellas, as camisetas que se usaron durante 20 anos e despois se recortaron para facer trapos, non? Entón, realmente, nese proceso, eu descubrín, non, que cando collo unha prenda que ten moitísima historia e que é moi bella e que está moi, moi, moi empregada, se a lavo, se fago o xesto de lavala, non, como se lavaba antes a mao, cun unha pequena porción de cianotipia en auga, o que se revela nesa prenda son os desgastes, non queda un azul plano como suelen quedar as cianotipias, senón que se empezan a revelarse os desgastes, os fíos que están saídos, as zonas que están máis finas, non? Entón, como que de repente nunha prenda, nunha tela branca bella, de repente como que saen á luz un montón de pequenas formas, pequenos símbolos, rayas e liñas que expresan toda a historia que ten detrás esa prenda, non? Que realmente é o tempo de vida dunha persoa que se dedicou a mantela limpa, ordenada, doblada e perfecta para usar, non? Entón, pois eso, recuperar un pouco a historia de todo eso, que na historia deses obxectos, pois, recupero a historia destas persoas, non? E, bueno, eso, e non solamente falar do traballo, senón eso, tamén falar deses pensamentos que podemos ter todas, deses soños que nunca se chegaron a cumplir por ter que dedicarse a outra tarefa, non? Máis inmediata. Pero
Entón, bueno, eso, fago este tipo de experimentos con cianotipia, tanto este como pois facendo realmente os mesmos xestos que elas facían, non? Pois eso, proceso de lavar, fregar, o que sexa, todo o que implique tamén auga, non? Pois realmente como, por exemplo, utilizo moitos sabas dellas, non? Sabas antigas que tamén me deixan, bueno, obradoiros con mulleres maiores que me van cedendo un montón de material, porque ademais é algo que, en canto a ver, é unha cousa abstracta, pero en canto lles conto un pouco de que vai, elas conectan un momento co que estou falando, porque realmente estou falando delas, non? Entón entenden o momento e regalan un montón de prendas, de roupa, de sabas antigas, con historia e tal, entón eu utilizoas. Entón, realmente, pois, por exemplo, en lavando, non? Nos lavadoiros, aquí en Galicia, bueno, supoño que no norte de Portugal é igual, temos un montón de lavadoiros, non? Que son como infraestructuras públicas para uso feminino, e que non eran solamente para limpar, eran tamén para falar, ali desenvolvíanse un montón de relacións sociais e comunidade entre elas. Entón, realmente, ali, pois, lavando con cianotipia, as sábanas, en vez de borrar as marcas do uso, o que fago é o camiño inverso e recupero esas marcas dese uso. Entón, despois, ao levarlas con cianotipia e tendelas ao sol, vanse expoñendo, ao mesmo tempo vanse revelando, e o que nos queda ao final é como unha marca do traballo que se fixo, non? Quedan as marcas de lavar, as marcas das pinzas, de tender. Entón, é como volver a observar eses obxectos cotiás, non? Que eu vía na terraza da miña avoa toda a vida, xogaba entre as sábanas. Entón, é volver a ver esas mesmas cousas, pero cunha marca do traballo dela, non? Co tempo dela impregnado, non? Fotografiado de algún xeito ali, como, bueno, para visibilizar desta maneira o seu tempo e o seu traballo. E, bueno, isto é un pouco así a miña práctica, a miña teima, non? Un pouco a miña obsesión co que eu traballo. Despois, claro, aquí dentro desto vou investigando, hai un montón de variacións, tamén emprego un montón a costura, non? Porque a costura tamén é un traballo feminino que me parece super complexo, que non nos transmitiron debidamente porque consideraban que era menor. Entón, eu utilizo a costura dun xeito completamente intuitivo, escultórico, non? Abstracto, sobre estas mesmas cianotipias, integrando máis telas e cousas que teño da miña avoa, que teño de outras mulleres. Entón, vou como intentando crear estes tapices, digamos, mesturando cianotipia e costura, e sempre poñendo como digamos, o feo á vista, non? Porque realmente, cando collemos unha camisa, non? Unha vez que collo unha camisa que cosera a miña abuela e dinlle a volta, e realmente se lle das a volta e ves as costuras, aí ves o traballo, non? É un pouco o mesmo concepto, non? Por diante non se ve, está estupenda, está planchada, pero de das a volta e ves todo, patronaxe, as complicacións, non? Entón, sempre intento como facer cousas que estén xa dadas á volta, non? Que se vexa realmente todo o traballo que hai detrás desto. Entón, realmente é un pouco trasladar as mesmas técnicas e incluso os mesmos xestos que as mulleres levan facendo toda a vida, trasladalas a unha obra artística, non? Que facendo exactamente o que elas facían, convertelo nunha obra de arte, non? Reivindicando un pouco todo este traballo. Eu estudei Belas Artes, cando estaba no instituto, acórdame unha vez que nos ensinaron a revelar, non? Vimos como se revelaba a fotografía analóxica, e eu no momento no que vin aparecer esa imaxe, alucinei, pensei que era maxia e que era o que quería facer eu, porque como que me entrou unha cousa así polo peito que dixen, Dios, que é isto? Entón, bueno, basicamente a partir de aí obsesioneime un pouco e na carreira enfoqueime máis na fotografía analóxica, despois estudei fotografía artística aquí na Escola de Arte Mestre Mateo, aquí en Santiago, despois seguín cursando estudos de fotografía en Barcelona, fotografía documental de autor, bueno, todo o que fixen sempre foi un pouco encaminado a eso, non? Moito tempo que pensei que non me iba a poder dedicar á fotografía e agora dedícome prácticamente a fotografía, tamén diseño gráfico, algunhas cousas máis, pero bueno, sempre foi o que máis me gustou, o que máis me obsesionou e para onde realmente quixen tirar. Pois, bueno, aquí na Galiza eu creo que tanto as artes plásticas como en xeral a cultura é algo que realmente vertebra moito a nosa identidade colectiva.
sí que creo que temos un sentido de unión e, sobre todo, creo que somos conscientes de que temos unha responsabilidade, non? Con este territorio, que ao final, dentro do que é España, bueno, pois é periférico, un pouco maltratado, non? En moitos sentidos. Bueno, dende fora de Galicia como que se percibe con algo como con menos oportunidades ou menos cousas que pasan ou que facer, non? E realmente é un territorio no que están pasando moitísimas cousas constantemente, no que hai unha programación cultural e unha, digamos, unha emprendeduría cultural moi elevada, non? Eu vivo en moitos sitios e realmente, así como en porcentaxe, aquí pasan moitísimas cousas, non? Entón, e iso, creo que temos un sentido de responsabilidade, tanto de recuperación de memoria, como de, digamos, facer evolucionar a nosa cultura tradicional, empregala, modernizala, mantela, non? E temos realmente ese sentido. Porque, bueno, é verdade que noutros territorios, según teño visto e escoitado outra xente e tal, hai moita máis competitividade. E aquí creo que nos movemos un clima de colaboración. Non, aquí realmente se hai unha convocatoria, hai unha oportunidade e tal, e o que facemos ao momento é compartila cos demais, non? Entón, por eso creo que realmente temos esa sensación de que sabemos de que se nos vai ben a todos, vaille ben a Galiza, vai nos ben individualmente, se nos vai ben colectivamente. Entón, a min eso pareceme precioso e por eso tamén, aínda que haxa máis oportunidades, como din, en outros lugares, haxa que pasar por Madrid, non, que aquí sempre está o rollo de que parece que se non pasas por Madrid, no, nada. E creo que estamos loitando en Galiza para non ter que pasar por Madrid para ser exitosos nin para nada polo estilo, non? Que aquí hai unha escena propia, unha escena ademais cunha linguaxe moi nosa, que reivindicamos moito o noso e que ademais últimamente sí que hai esta corrente de recuperación, non? Tanto na música tradicional que está sufriendo como un boom extraordinario, non? De repente, ahora mismo todos bailamos ou tocamos ou cantamos, entón hai como unha recuperación da música tradicional e que é moi bonito e que vais atraendo moita xente nova. E, bueno, alrededor de eso e alrededor da memoria, sobre todo moito da muller, non? Eu creo que por esa miña práctica tamén se escribe moito no que está pasando agora en Galicia, porque realmente recuperar un pouco. Bueno, sempre dicimos que Galicia é un matriarcado, que eso é mentira, porque todo é un patriarcado, pero bueno, que sí que é verdade que a muller galega ten moito peso. E bueno, e somos conscientes de que as mulleres maiores e a xente maior está morrendo, e que se non conseguimos agora afianzar certas cousas, non, certos coñecementos, que eso vai morrer con eles. Entón, pois creo que hai moita xente no campo artístico cultural que sí que está traballando, non, con esa materia prima que é a nosa memoria colectiva, bueno, tamén para entender un pouco onde estamos, de onde vimos, por que, non, os cambios que, bueno, isto xa ao mellor é máis a título persoal, non, que antes, que agora, que pasou entre medias, non, e bueno, e tamén para darlle un pouco de resposta ao futuro, non, que, por exemplo, no tema da lingua aquí está complicado, e bueno, que parece que estamos empezando a ter certa entidade, non, co traballo que se leva facendo dende hai moitísimos anos, empeza a haber certa entidade, incluso dentro do Estado español, non? E hai que protexela, mantela e, bueno, e o que dicía, vamos, seguir con este clima de colaboración que creo que temos, que bueno, que fai que sexa, pois, moi bo vivir aquí, traballar aquí, e moverte un pouco co ecosistema cultural e artístico de aquí, que é moi bonito.